Un botellódromo descontrolado en pleno casco histórico, así é como definiu esta mañá o Partido Popular a celebración da primeira fin de semana de Peñas. Rafa Domínguez asegurou que durante estas festas hai menores de idade consumindo alcohol na vía pública. Por iso o voceiro popular pide maior concienciación e sensibilización ao Bloque Nacionalista Galego. Queremos máis presencia policial. Queremos que la policía evite el consumo público de alcohol en menores. Queremos reforzar los dispositivos de control, no solo para evitar este descontrol, sino para evitar imágenes de niños de 13 años bebiendo alcohol, como hemos detectado en muchas ocasiones. Para os populares, os maiores presudicados destas festas son os veciños, os turistas e, sobre todo, os hostaleiros. Hemos visto e hemos oído a muchos dellos decir que hoxe Pontevedra non é unha boa vila. E estos dos fines de semana, los 15 días con máis afluencia, los 15 días en los que podían tener una mejor caja o podían tener unas mejores expectativas, son invadidos por el descontrol del macro botellón. No ofrecemos ni una buena imagen ni una imagen de seguridad, solo ofrecemos botellón. Rafa Domínguez pediu ao BNG que reflexione sobre esta celebración e busque algunha outra alternativa. Os populares propoñen, por exemplo, a posibilidade de trasladar o botellódromo ao recinto feiral. Exigimos al BNG que aplique medidas para paliar, en la medida de lo posible, esta situación. Queremos que se trabaje desde las instituciones públicas coordinadamente para la concienciación y sensibilización de los problemas que el alcohol puede tener, no solo en todas las personas, sino en los menores, evitando, entre otras cosas, frases como da Silva. Ante estas declaracións, Carme da Silva non quiso perder ningún minuto para responder. A concelleira segue defendendo que a xuventude pontevedresa é respetuosa e responsable e pide aos populares que non reneguen dunha actividade que eles mesmos iniciaron. A min sorpréndeme que faga esas declaracións o Partido Popular, o portavoz do Partido Popular, porque esta actividade é das poucas actividades iniciadas na época na que os alcaldes eran do Partido Popular que se mantén até a actualidade. Das poucas, digo, non a única, pero si das poucas. Foi unha actividade que se iniciou, se non me falla moito a memoria, no período 91-95, vinculada ás celebracións taurinas, que había unha semana cultural taurina, tamén en Pontevedra, financiada polo Concello. Os nacionalistas aseguran que durante a primeira fin de semana de Peñas houbo moita menos xente que outros anos, o que demostra, segundo eles, que non hai un descontrol na celebración destas festas.